con menús elaboradísimos, só aptos para os padais máis exixentes. Fixade vos neste chef que lles está a preparar, eu non sei que iso, un solombo, logo un cacho de salmón, unha exquisitez absoluta para estes canciños. Como ten que ser. Mira, a cara dos cans é maravilloso. Eu collendo... Bueno, mimar as nosas mascotas, buscando está ben. comida por aí para levar ás familias que teñen... Sí, a ver, Patiño, non é esa tampouco de demagogo. Mira, que ten que ver unha cosa ca outra. Non te levantes, porque me levanto eu tamén. Que te vas poñer? Como te pos con... Pero vamos a ver, pero é que vamos facer aos cans tontos. No, perdona, é Non, os cans vanse volver tontos. No, xa están tontos demais, pero vou te dicir unha cousa. Na miña casa sempre hubo can. O cuidamos fabuloso, pero que non pasara de ser can. Vou dicir unha cousa, Eva. E logo, cando gastas nun menú 500 euros ou 300, porque patagú de foie. Ali poñenche un anaco de carne e un trozo de virutas de cebola encebolada con non sei que. Pero son unha persona omnívora que come. E o can tamén é omnívoro. E o can é omnívoro, pero... E logo que che fora carnívoro. Pero toda a vida comeu as sobras. Parade un segundo, que acaba... E toda a vida tamén comíamos caldo nos tempos da guerra. Pero me interesa este debate, pero o que acaba de decir agora o padre Patiño, que dixo, sempre tuveron can, pero sempre se puxo un límite o que era ser un can. Onde está o límite? Pero onde está o límite? Eu me criei o can no seu sitio. Cal é o sitio do can, entón? Cal é o sitio do can? Había un patio, estaba no patio. Trangalladas. Estaba na parte da traseira. Iba de paseo con a miña avoa e sabíamos onde estaba a velliña, porque onde estaba o can estaba a vella. Sí, señor. O cuidado, pero dicía... Eu estes cans vexos ben contentos con este tipo de coidados, tamén vos lo digo, ben felices, mira que cariñas. E onde estaban os vellos? Onde estaban os vellos da casa? E agora onde están? Están nas guarderías. Sí, nas guarderías. Nas residencias tamén, que moitas veces se ten que ser así. Sabes que fixemos un curso na túa... No meu centro. No teu centro, o valor dos cans... De pouco cho valeu, o valor dos cans para as persoas maiores. E os fai mover... Bueno, e para as persoas en xeral, porque apuntaba moi ben Ricardo de que agora en moitas casas que non hai moitos meniños ademais e que moita xente vive soa, isto sempre incidimos nisto, a familia, o día a día, a compañía que teñen estas persoas son as súas mascotas, e que isto é así. Son compañeros de vida, non son súas mascotas. Alzheimer, actividades... Non está calado por agora vamos comentar unha cousa que me pasou a min esta mesma maña. A ver. Eu convivo nunha casa cunha persoa, cunha cadela, cun gato e con 4 ou 5 galiñas. Pero hai unha persona. Hai unha persona. Como se chama a persona? Paula. Porque eso que nos importa. Onte me pediron que parase a mercar pavo braseado. Sabedes do que é un pouco máis caro que outro. Ben, e dixen, pois... Máis saboroso tamén. Iba a cenar o pavo braseado, pero dixen, non, vou non deixar para outra persoa que convive comigo. Era para a cadela. Estaban lle dando hoxe no almorzo. E pareceche normal? A mí sí. Sí, a mí quero moito a cadela tamén. Bueno. A ver, está ben que lle queiras a cadela. Pero ao final estamos lle dando o mellor para a cadela tamén. Bueno. E ti que comestes mortadela, seguro. É que lle gusta, non lle pasa nada. Pois eu penso que nos afectos tampouco nos podemos meter unha... O sea, quero dicir, está claro, e apuntaba, bueno, hai xente pasando fame, non hai que misturar temas. Cada un que teña o seu can, o seu gato, a súa mascota ben coidada, o mellor que poida, que a mime, que a queira, que iso non fai mal a ninguén. E nos afectos, se ti lle queres máis o can que o cuñado, pois non pasa nada tampouco. Haberá que ver como é o cuñado. Como é o cuñado. Simpático. É que isto moitas veces, claro, se non se ten a mascota, é difícil entender este tipo de vínculos. É certo que moitas veces cando nos ven que estábamos acostumados nas aldeas a ter os cans fora, coa cadea, que iso por sorte agora xa se ve menos, pero os que convivimos moitos anos con can. Eu, por exemplo, o meu can que tiven na miña casa que se chamaba Roy e que me acompañou durante toda a adolescencia, foi un compañeiro máis de vida. Na cidade tamén vivo. E lle quería tanto como a meu irmán, a miña nai e a meu pai. Eran máis da familia. O meu iba polo periódico e o traía na boca para casa. Sí. E o queríamos moitísimo. Ora, detente, hai sitios para o can, sitios para Pois opinión para todos os gustos, quen contaba, non? E hai sitio para os adolescentes, hai sitio para os gregos, hai sitio para os soldados. Ai, de verdade, Octavio, que me aburres con ese tema. Ai, sí, aburrote. Vamos cambiar de tema. Porque non se leva a chisba. Ti pensas, estás sempre ordenando con estas historias. Imos lle dar traballo ao padre Patiño, porque imos ver que pasa con esa imaxe de Santo Antón, na Pobra do Carmiñal, na parroquia de Santa María do Xobre, unha imaxe